Morreron 273 persoas nas privadas, solo unha nas públicas. Nunca debemos ter permitido que se privatizara o benestar dos maiores e dos dependentes. De verdade, que os nosos pais nunca consentirían que a nós nos trataran así como se están tratando a eles, auténticamente a patadas. E teñen unha sensación de impunidade as residencias privadas porque a administración lle consinte. Tristemente, vemos que tamén a xusticia aporta o seu grande area nese consentimento. Nós fixemos unha denuncia en Cangas e nos contesta unha suiza, despois de haber 24 mortos iman daquela, nos contesta unha suiza que nós lle faltamos o respeto aos mortos por haber feito unha investigación sin haber feito nós, perdón, unha denuncia sin haber feito nós unha investigación seria antes. E digo eu, como unha suiza chega a ese cargo sin saber que a investigación seria ten que facer ela? O sea, temos que ser as víctimas, entonces que nos deixen sufralos a nós tamén, desa maneira. Bueno, decía que non podemos consentir a privatización, por que deixar os nosos maiores e os dependentes, ahora que non se poden defender, deixalos en mans de fondos buitre e de empresas que teñen únicamente por bandeira os cartos e os ven únicamente como unha mercadoría coa que enriquecerse un pouquiño máis cada ano. Cada ano recortan máis en alimentación e en personal, sobre todo, que onde poden facelo, e polo tanto recortan máis en cuidados e se chegan os niveles de cuidados e de atencións que son xenocidas. E iso comprobamos agora, por isto que vos decía, pola cantidad de mortos que tuveron as residencias privadas. Mirade, hai un 3% de población galega maior de 65 anos que está vivindo nas residencias. O 97% restante está vivindo fora delas. E a mortandade foi casi mitad e mitad. Entón, algo pasou aí. Vos decía que temos tamén un problema aquí en Galicia co tema das inspeccións e co tema do comportamento que ten política social. Política social era que tiña que mirar polos ben e por interés dos nosos maiores e dos nosos dependentes. Está únicamente vendo polo interés das empresas privadas, particularmente de DomusVi. Os ten abandonados absolutamente. Nos podemos matarnos a denunciar ante a Inspección de Servicios Sociales que non topan nada. Sempre van e non topan nada. As inspeccións son avisadas de antemán e non se actúa. Non é casualidade que en 3 residencias de DomusVi acumulen casi o 50% dos mortos das residencias, que son a de San Lázaro, a de Barreiro e a de Aldán. Se lle sumamos a de San Rosén de Mourense, que non é de DomusVi, é da Iglesia, a Nosa Señora da Esperanza, estamos falando do 65% dos mortos e un tercio de todos os que hubo en Galicia, un 65% dos que hubo nas residencias, pertenecen a 4 residencias. Nos, das de DomusVi, sabemos que estamos fartos de denuncialas e fartos de ver como a inspección mira para outro lado. E nos preguntamos que está pasando. Esa xente non ten un mínimo de humanidade. Estamos falando de dereitos humanos. A día de hoxe en Galicia os maiores non se lles respetan. Os que están nas residencias polo menos non. E, por exemplo, está o que pasou que se deixaron morrer a 130 deles dentro das residencias. Se lle negou o asistir a un hospital cando máis o necesitaban. Esta xente foi a que puso en pé, que lle visto despois dunha guerra civil, le puso en pé un sistema público e o pagou e o traballou. E agora non lle deixan usalo. Que tomadura de pelo esta? E non se queda aí a cousa. Os deixaron ao marxen do sistema, pero que sigan nelo. Teñen moita presa por pechar este asunto, por pechar o que pasou. DomusVi empezou a facer vídeos con xente bailando por as instalacións como se la fiesta terminara. Están a pechar isto e o problema está en que o tema non terminou porque agora mesmo hai unhas secuelas moi graves na xente por 2 motivos. Por un lado, as secuelas propias do COVID-19, a xente que pasou a enfermedade e a superou, non que foron asintomáticos, sino que a sufriron e a superaron, teñen ahora mesmo unhas secuelas tremendas para meses. E a xente que non pasou o COVID, pero estuvo confinada nunha residencia tamén. Son secuelas de carácter cognitivo, hubo xente que estaba lúcida e agora prácticamente non rise, perdeu a pouca cabeciña que lle quedaba, e secuelas de carácter muscular, hubo xente que se desplazaba e agora non pode. Pois calquera que estea fora dunha residencia vai ao médico, o valoran e lle dan un tratamento e tratan de rehabilitalo. Nas residencias non, nadie se está valorando e nadie se está intentando rehabilitar. Os volven a deixar fora do sistema. Isto non o podemos consentir. O que lle están facendo ahora mesmo a xente maior e os dependentes. Temos que movernos. Aquí ten que empezar un movimento social que paralice isto. Moitos de nós temos no noso futuro máis ou menos próximo o pasar por unha residencia.
E me dá un pouco de vergonza ver que non é só un problema da administración que é cómplice, é un problema tamén da sociedade. Isto que pasou non haberá pasado se non lleváramos consentido. E estou farto de escoitarlle a xente decir es que as residencias xa sabemos que son aparcamentos de vellos. Digo, como que xa sabemos? De que estamos falando? Estamos falando dos nosos familiares. Non podemos consentir que sean aparcamentos de vellos. De eso nada, e ademais o precio que os cobran. Queremos e pedimos unha investigación da Xustiza, unha investigación seria, como nos piden eles a nós, pedimos a nós a eles, que para iso lles pagamos, que nos expliquen por que houve esa mortandade tan alta nas residencias e por que tanto nas privadas con respecto ás públicas e por que se concentrou unha mortandade tan brutal en 4 residencias, 3 delas de Domusví, por que esas residencias foron denunciadas repetidamente e nunca se lle abriu ni un solo expediente. Queremos que se nos conteste a iso. Queremos tamén unha comisión parlamentaria que nos aclare por que Política Social mirou por outro lado durante anos as nosas denuncias. Por que o Sergas negou a entrada no hospital aos maiores dependentes que proviñan de residencias. Queremos saber que foi o que pasou aí, se hubo unha instrucción ou igual que Madrid. Por que lle negaron ese dereito? Por que lle quitaron a oportunidade que podían ter? Queremos tamén unha reacción da sociedade, que por desgracia seguimos sin ver. Isto era para que se movera, digamos, as entrañas a toda Galicia, e a xente sigue sin querer velo. Necesitamos que sea a sociedade quen se mova, porque temos a sensación de que enfrente non só temos a Domusví, temos os empresarios, temos a Xunta, esperemos que iso cambie pronto, temos a inspección, e a xusticia tampouco está do noso lado, e que estamos loitando contra xigantes. Necesitamos que sea a sociedade quen arranque da baixo, quen se poña na rúa e quen reclama os seus dereitos. Son nosos, eu que deber os meus impuestos na dependencia e non nas autopistas, por poñer un exemplo. E queremos unha nova lei que blinde as atencións que necesitan os nosos maiores como un dereito fundamental que se pode exixir no xuzgado, igual que a sanidade, igual que as pensións, igual co ensino. Este ten que ser o 4º pilar do estado de benestar e temos que pelexalo nós. Se chegou a un punto que non se pode cair xa máis baixo. Parece que estuveramos, non sei, nunha economía de guerra cando se fala para os maiores. Non podemos consentir iso. Este país se pode permitir, igual que se permite pagar tremendas cantidades de sobrecostes na obra pública, costes que logo retornan a quen os dá, etc. Igual que hai unha corrupción de 40.000 millóns ao ano, isto temos que loitalo. Hai cartos. O que non hai ganas de metelo aquí, pero hai cartos. E vos iba a decir unha cousa. A esta señora que vedes aquí, esta é unha foto que o explica todo. Esta señora de aquí é Josefina Fernández. É a CEO, a directora, a máxima responsable de Domusví en España. A esta muller lle deu un premio por enriquecerse, pola cantidad de cartos que gana, o Círculo de Empresarios de Galicia. A medalla de ouro para ela. Da igual que fora saltándose a lei, que fora estafando, que fora maltratando, da igual o sufrimento. O sufrimento que costara ese enriquecimento. Lle dan un premio, e o señor que vai a entregarlle o premio, a rendirlle pleitesía, é Núñez Feijóo, o presidente da Xunta de Galicia. Isto explica moito do que pasou aquí. Nós non decimos que non se lle dé un premio a unha empresa, pero, home, se dá un servicio de calidad, ou crea un produto de calidad, dar un premio a isto, dar un premio ao maltrato, a negligencia, o abandono e a corrupción, que non o podemos consentir. Moitas gracias a todos. O privado beneficio, o público é servicio, o privado beneficio.